Benvidos, benvidas un xoves máis. Nesta ocasión desplazámonos ata A Gudiña, provincia de Ourense, para falar con Iria Ballesteros, pandereteira, cantareira e membro do Folión de Tameirón. Hola, Iria. Hola. Benvida a Caixa de Ritmos. Estamos aquí, pois como vos dicía, estamos con Iria, que con só 13 anos xa ten ás súas costas unha boa andadura como pandereteira e cantareira. Cóntanos, Iria, cando empezache? Cando surxiu o teu amor pola pandeireta? Empecé cando só tiña 7 anos e empecé nun grupo da mezquita, que son as travesas da mezquita. E empecé porque vía xente na rúa, entonces pois, gustábame e dixen: "Pois eu quero". E cando vin a oportunidade de que había clases na mezquita, dixen: "Pois alá vou". E agora estou na Gudiña, porque cambiei, pero aprendí un montón na mezquita e Desde os 7 anos, sarai, o sea que xa unha boa andadura. Como se chama actualmente a agrupación musical na que estás? Chámase As Torgueiras da Gudiña. As Torgueiras da Gudiña, vale. Poden as atopar en redes, poden as coñecer xente que non sexa de aquí, hai algunha forma de que poidan ver o que facedes? Sí, por Instagram e por Facebook. Así, tal cual, As Torgueiras da Gudiña. Vale, fenomenal. Onde soledes actuar? Tedes algunha actuación cercana que poidamos desplazarnos a ver? Pois temos unha o 27 de xuño. Deste mes, o sea, aí ao lado. Sí, deste mes, en Viana do Bolo, que é un pueblo aquí cercano, e tamén temos unha o 24 de xullo na Gudiña. Ah, fenomenal. Unha que organizamos nós para máis grupos, estar todos xuntos. Como unha xuntanza, o sea, que ides vos outras agrupacións musicais facedes como, que maravilla. Canto practicas? Típica pregunta. Requere moita práctica. Pois, a ver, como eu só teño clase unha vez á semana, pero ensaio en casa cando podo. Ahora temos dúas veces á semana pa prepararnos pa actuación do 27, entonces pois practico unha vez á semana unha hora e media e despois cando teño un rato libre pois toco algo. Gústache entón, supoño que é fácil. Sí. Que lle dirías a unha nena desa idade ou máis maior, a alguén que queira empezar co tema da música tradicional? Que si realmente che gusta, que faino, porque ao final, si aunque non sepas tocalo, pouco a pouco apréndese, a confianza é o máis importante, sobre todo, e que con práctica todo se consigue. Que guai, que bo consello, me gusta. Influencias musicais, tes 13 anos, o sea, que ahora mismo, musicalmente, sí que é certo, tan xugueira, está, non sei que, pero bueno, por lo general hai outro tipo de música que da cual tú tamén eres usuario, é dicir, Daddy Yankee, toda esta xente, ao mellor estou dicindo unha tontería, pero bueno, non é o meu terreno. Bad Bunny, toda esta xente, o sea, a ti gústate a música actual e combínala coa música tradicional. Influencias desta música tradicional, en que te inspiras de algunha maneira cando te metes co tema tradicional? Quen te gusta? Aparte de Tanxugueiras, que sei que sí, que te hemos falado, en quen te inspiras no sentido que quen te parece un referente, por decirlo de algunha maneira? Leguía, gústame moito, tamén Zurrumaya, bueno, gústame un pouco todo. Gústache a fusión, entón, de música tradicional con música electrónica ou con música actual está, a verdad que está moi ben. Algún temiña que te gustaría a ti compartir cos oíntes, ao marxen do que xa se coñece ou do que algún tema que coñezas ti? É un tema que de aquí, que é dun pobo do lado, que se chama o Cañizo, é a Jota Muñeira do Canizo, que Ímola poñer ahora, para que escoitedes, en recomendación de Iria, a Jota Muñeira Cañizo. Estás a escoitar un falangullo, é dicir, un podcast en galego. Se queres escoitar máis, visita podgalego.agora.gal. Xa estamos de volta despois de escoitar esta maravillosa muiñeira que eu tampouco coñecía. Volvamos co tema da agrupación musical da Gudiña. Sodes moitas? Pois é que claro, antes éramos, me parece que unhas 10, 11. Todo chicas? Sí. Son mulleres. Pero ahora creouse un grupo de iniciación no que hai dous homes e un que, aunque non toque, pois vén a cantar a veces, e está moi ben. Vale, como antes dixeche, estuve na mezquita e vin pa Gudiña. Cando pasou a transición mezquita a Gudiña? Pois estuve na mezquita cando tiña 7 anos. Logo viu o coronavirus e deixeino porque non hubo clases. E despois, no 2023, empecé na mezquita de novo, pero como que xa non era o mismo, o profesor cambiara, xa non me gustaba tanto como explicaba, e xa foi aí cando fun pa Gudiña. Xa existía a asociación na Gudiña ou descubríchelo nese momento? Levaba moi pouco tempo, me parece que levaba 3 ou 4 meses. Ah, genial, o sea que casi medraste ti con elas, genial. Media de idade, sodes xente noviña, sodes unha fusión? A ver, somos unhas rapazas menores de idade no grupo de tipo perfeccionamento. No perfeccionamento somos dúas menores de idade e os demais son todo maiores de 30. E no grupo de iniciación hai rapaces de primaria, de 7, 5, hai tamén señoras de ao mellor 84 anos. Genial, é como unha fusión de idades aí genial, no? Que notas na xente da túa xeración, na xente da túa idade, os adolescentes? Que opinas ti que estás metida no mundo da música tradicional? Que cada vez se están implicando máis, que costa que lles entre a música tradicional, como veis? Pois cando foran as Tanxugueiras a Eurovisión, sí, bueno, a Sí, bueno, sí. As probas de Eurovisión. Sí, as probas de Eurovisión, cando foran, sí que notaba máis como que os novos estaban máis implicados, pero ahora xa Foi como unha moda, non? Sí, ahora xa noto que non hai tanta xente nova, e eso. Bueno, aínda así, esperanza está aí, porque se veñen nenos de primaria, nenos pequenos, nenos que como aquí empezan con 7 anos, esperanza hai, polo menos. Sí, eso sí. Eu creo que ademais o que contabas antes, as novas xeracións de música tradicional están lanzando unha proposta moito máis modernizada con eses estilos de meterlle un DJ, meterlle música, eso entendo que é favorecedor de cara a que se escoite máis este tipo de música, que a mí me parece precioso, por certo. Zolín do Tameirón, que dixen ao principio, dixen que estabas, formas parte do Zolín do Tameirón. A xente dirá que é o Tameirón é un pueblo que forma parte do Concello da Gudiña, provincia de Ourense, do que é Iria. É o Folión. Vainos explicar agora mesmo Iria, o que é o Folión do Tameirón, Iria? O Folión é unha asociación cultural de veciñas que se reúnen nun sitio para circular polas rúas da aldea. Está acompañado polas gadañas, aixadas e bombos, e moitas veces meten outros instrumentos como tambores, panderetas e outros. Toca a pandereta no Folión? No, eu toco o bombo. Ajá. Non sei se o vistes, pero nas redes sociales de Iria, se vos coincidiu, ou nalgunha das redes sociales, sale aí cunha man sangrante, déixase literalmente a piel. O sea, a xente do Folión déixase a sangre, déixase a piel no bombo. Explícanos esto. Pois ca emoción, sobre todo a xente nova, ao rozar as mans contra a piel do bombo, aunque teñas as mazas pa agarrar, pois moitas veces ca emoción non te das conta que lle estás dando á piel, ao rozar, levantas a piel e sai a sangre. Non doi, vamos, eu teño te visto que non doi. No, no. Falabas de sobre todo a xente nova. Entendo que tamén é unha fusión de idades, o tema do folión. Ou hai unha edad media, como veis? Bueno, temos un rapaz que ten 4 ou 5 anos, tamén hai xente que ten 84, xente con 20, pois hai un pouco de todo. Un pouco de todo, fenomenal. Cando sae o folión? Dixeches, sae polas rúas, vale, pero está relacionado cunha tradición ancestral, sobre todo que é o tema do entroido, o entroido, non só aquí, senón en general no entroido ourensán. O sea, está todo relacionado, é dicir, o entroido e a música están infinitamente ligados. Sí. Explícanos un pouco máis. Pois hai un día que é o domingo gordo que se xuntan un montón de folións, me parece que son 24, na aldea de Viana do Bolo, pa desfilar pola rúa, porque é o domingo de Entroido. Pois xúntase un montón de xente, desfilan, pásase moi ben. Sobre todo troula, polo que vexo o tema é troula. Troula coas pandereteiras, troula co folio, non paras, vamos. <laughs> Tema de entroido. Aparte desto que dixo o domingo gordo, pero realmente a veces tedes o entroido cunha xenta moi axustada. Tedes que tocar pola mañá nun sitio, pola tarde noutro. Como vai isto? Como vos organizades? Pois... A ver, o entroido ourensán non dura un día. O entroido ourensán dura prácticamente todo o mes. Sí, ya a veces un pouquiño máis. O sea que, contanos. Pois, a ver, si é un día pola mañá, como por exemplo sería o sábado de Entroido, que sería Fornelos e A Gudiña. Pois van cos coches ata Fornelos, tocan en Fornelos, este ano non se tocou, pero sí que se comeu. Van hasta Fornelos en coche e despois pola tarde virían cos bombos nun carrito dun coche ata A Gudiña pa poder tocar. Pois sí. Os desfiles dos disfraces, os desfiles de carrozas, de todo, en Verín incluso. Todo esto está super ligado coa música, é como o que inicia o entroido de alguna maneira, o que nos vai anunciando o entroido, o folión. Sí. Vale, xente da túa idade, tema de entroido implícase máis por ser do folión ou pasa un pouco como me dicías coas pandereteiras, unha cuestión de moda? Me parece que se implica un pouco máis no folión, pero porque é máis sinxelo de tocar, pois... É máis fácil de aprender o bombo que de aprender a pandereta. Tedes un ritmo marcado, non tocades así de calquera forma. Cada folión ten o seu ritmo recoñecible. Sí. Ajá, vale, vale, perfecto. A xente nova, entonces, tento que o tema entroido gústalles máis, como que Sí. les parece máis festivo e sí que se implica máis. Cantos sodes no folión, no do Tameirón, neste caso? Buf, no grupo de WhatsApp me parece que hai 50 personas. Guau. Pero nunca tocamos toda a xente xunta, pero E despois ides de comida e desde, o sea, que é maravilloso todo isto. Ao fin e ao cabo, a música que une personas, pois, dunha ou outra forma. Vamos poñer outro temiña da música que lle gusta a Iria, da música que está relacionada con todo isto. Que poñemos, Iria? Sí, o Verde Gaio de Lelia. Perfecto, pois veña, con el imos. As penas do verde gaio son verdes e amarelas, non me toques e non caio, non me rompa las canelas, o do verde gaio do ras tras tras, quero meu amor,. A mí me pareces grande, co cariño que che teño, o do verde gaio do ras, tras, tras. Quero o meu amor, quero o meu rapaz, o do verde gaio do rus, trus, trus. Quero o meu amor, quero ben Xesús. O cariño que che teño É malo que che hei de ter, collen a folla dun toxo, e mar non ha de encher, o do verde gaio do ras, tras, tras. Quero o meu amor, quero o meu rapaz, o do verde gaio do rus, trus, trus. Quero o meu amor, quero ben Xesús. Xa estamos aquí de volta. Como sempre, moitísimas grazas, Iria, por concedernos esta entrevista, por darnos un pequeno apunte máis de como se vive desde dentro todo este mundillo que me parece maravilloso, que ademais é unha tradición que eu considero que temos que continuar. Esto, te levamos aquí todo o tempo falando, eu estou mirando que todo xa che na pandereta, co cual, xa sabes, se xa escoitache algunha das miñas entrevistas, sabes que poño os invitados, suelo poñer os invitados nun pequeno compromiso. Entonces, voute pedir que compartas a túa arte con nós e que te arranques polo que te parezca. Se queres cantar, canta, se queres tocar, toca, preséntanos, fai o que te apetezca a ti. Pois vou tocar unha muiñeira con redoble. A ver quitar a goma a pandereta. E acabou. Fantástico, pois despois deste pedazo de tema que nos acaba de tocar Iria, estupendo. Pois que iso de practicar, eu creo que aínda me queda moito para chegar a facer iso. Pero bueno, vou seguir o consello de practicar moito máis. Espero que vos sirva a todos, sobre todo este último toqueciño de pandereta, para escoitar máis música tradicional, para coñecer un pouquiño máis sobre pandereteiras, cantareiras, para investigar, como sempre. Nada, Iria, mil grazas por estar aquí, por compartirnos a túa arte, por este redoble final de pandereta que me encantou. Eso, a seguir, que ademais agora tes aí os concertos á volta da esquina, o sea que déixote que practiques e o que necesites. Esperamos que todos os oíntes que lles coincida poidan ir a vervos. Redes sociais, repíteme, Instagram. As Torgueiras da Gudiña. As Torgueiras da Gudiña, con NH, así, ¿no? Sí. Perfecto, buscádeo, seguídeas, que son unos amores e encima tocan estas maravillas. Mil grazas, Iria. De nada. Bueno, agora volo vou deixar de todos modos na caixiña de información para que poidades entrar, seguilas e ver todas as próximas actuacións e se ademais vos coincide cerca ou vos apetece de paso coñecer Ourense, pois como non, baixar a ver as Tordeiras da Gudiña. Polo demais, comentarvos que no verán imos facer unha pequena pausa nesta caixa de ritmos, ímonos impregnar de todos os festivais que temos, de toda a música que podemos disfrutar en vivo. Vou disfrutar do verán, e volvémonos ver en setembro coas pilas cargadas de música e de moito ritmo. Despídome, como sempre, que o ritmo te acompañe, esta vez con Pano Corado de Tanxugueiras. Te quiero.